Moi ben, irei arriba para examinalo. Non hai dúbida, o dardo estaba envenenado con esencia de rayallá, o veleno que volve tolo. Hai un sanatorio a uns kilómetros daqui, é mellor levar ali o seu compañeiro. Non ten máis que entregarlle esta carta ao director, da miña parte. Chegas tarde, irmán. Senta, xa estamos todos, podemos comezar a sesión. Irmáns, comunícovos que nos desfixemos definitivamente do Maharaxá de Raguapurtala. El tamén perdeu o xuízo hai apenas uns instantes. Sí, diga. Como? O noso cuartel general do Cairo acaba de ser descoberto. Só deu fuxido o gran mestre. Sí, entendo. Irmáns, hai un traidor entre nós. Xa que o noso regulamento nos proíbe descubrirnos, vou ir ao cuarto do lado. E un tras doutro viredes medalo contra sinal. O primeiro, o último. Diga! Oh, señor Mitsuhirato! Non, señor, aínda non. Así se fará. Soldados, presenten armas. General, preparados para a inspección. Pasou por esa cortina. Viches isto, Ramón? Hai outro anuncio de máis do noso. E aínda non sabemos nada dese demo de papagaio. Isto non me gusta, Ramón. Se cadra ese señor Tintín está tamén sobre a pista do asasino. Ese estúpido animal, como ti dis, é máis inteligente que a ti. Confía en min, antes ou despois falará. Por orde da súa majestade, vou no conducir á sala do tesouro, señor profesor. Os gardas hano acompañar durante todo o tempo que este aquí. As portas serán pechadas con chave desde o exterior. Bo traballo, profesor. Así que vostede é o radiotelegrafista novo. Instálese e ocupe o seu posto de contado. E a próxima vez chámenme capitán. A ver esta mensaxe. Non é nada urxente. Pode ir descansar. Moi ben, adiante. Aleicún salán. Veña, senta. E dime o que desexas, mozo estranxeiro. Estou informado, eses homes serán azoutados. Ben, xa veremos. Pero dime, que é o que facían no deserto? E ti que faz aquí, vestido como un beduíno? A min gustan as historias. Comeza, escoítote.